Hoxe estamos no concesionario de Rodosa. Van nos deixar un coche e imos facer unha entrevista. Hoxe con nós, Aarón Díaz Ledo. O tío, así a cara perro. Verdad. Estás listo? Estamos listos, imos alá? Imos aló. Bueno, non fainos un pequeno balance desta tempada mentre conducimos este fermoso Renault. Este fermoso Renault, verdad? Pois nada, a verdad que foi unha tempada de moitas emocións. Dende principio, pois soupemos que poderíamos facer unha moi boa tempada, que teñamos grupo, plantel para poder lograr unha tempada máis tranquila que as anteriores. En ese sentido, pois bueno, penso que empezamos moi ben os primeiros partidos, a primeira volta, pero bueno, pois nos complicando un pouco tamén non só por bueno, un pouco a baixada do noso rendemento seguramente, senón tamén un pouco que os outros equipos tamén demostraron que nesta liga se compite moi ben, que todo o mundo pode gañar a calqueira. Pois nese sentido, nos creo que fomos dos mellores equipos competindo todos os partidos, non houve prácticamente ningún partido que non competíramos a tope. Sabendo que eres de Lalín, que estás a vivir en Cangas todo o ano, cando tes un hueco, me imagino que escaparás, gustache conducir? Sí, a verdad que sí, é un traxecto bastante cómodo, al final tamén moi bonito pola Serra do Candán. Bueno, fais ameno, ao final vou cada 2 ou 3 semanas, cando coincide un pouco polos partidos, tamén para ver a familia e desconectar un pouco, que creo que é moi necesario, e ver os amigos, facer un pouco de plans alternativos ao balonmán e sacar o balonmán un pouco da cabeza, que moitas veces témolo demais. Entón, sí, a verdad que gusta moito conducir, gustaríame que fora neste Renault, pero bueno, teño que apañar cabala roja por agora. Estas cousas fan falta ter un copiloto de garantías. Moitas veces, por exemplo, vou con Arnau, é un auténtico desastre, é dicir, non controla ningunha rúa, vaime falando, vaime... Un pouco ilegal iso, non? Sí, a verdade que sí. É dicir, recórdame de feito Arnau con moto, cando chega a unha tañal. Sabes, todo ilegalidades e, bueno, nada, se tivera un Renault como estes, nada, sería... Se todo o mundo tivera un Renault como estes, iríamos tranquilísimos a adestrar, as saídas do Gatañal, que moitas veces hai piques aí entre os xogadores, pois mira. Bueno, Aarón, vainos contando un pouquiño como foi o teu primeiro ano vestindo as cores do Balonmán Cangas. Pois unha gozada, é dicir, moitos sentimentos, a posibilidade de defender as cores galegas en Asobal e as cores en concreto do Cangas, que é o equipo máis grande da historia de Galiza e un dos máis grandes de España. Pois sendo galego creo que é algo diferente, distinto, que penso que Cangas é un lugar idóneo para poder estar aquí, unha etapa moi bonita e con un grupo magnífico que temos, pois danse todas as cousas para poder estar aquí de vez. Que destacarías neste traxecto, Aarón? Que destacarías deste coche? Que é o que máis te chamou a atención nestes 20 minutiños que levamos? Pois, a verdad que é unha gozada conducilo porque, por exemplo, tivemos aí un problemilla co tema da ubicación, que non atopábamos, pois, sin quitar as mans do volante, sin ter que andar tocando na pantalla, co asistente de Google... Bueno, Aarón, poremos un pouquiño de... Ahora que colleche un tramiño de autovía, poremos o modo Sport, non? Pois mira, estábamos disfrutando dun maravilloso Multisense Eco, pero penso que é o momento de cambiar a Multisense Sport, aquí, bueno, con luz LED vermella, ambientando un pouco, caldeando o ambiente para facer un pouco de... E notache que agora vai máis sensible o... Notei, recordoume cando quedei contra todo o pronóstico para os meus compañeiros sexto nos caps que fixemos, por diante de xente favorita a priori como Santi López, que el mesmo se tachaba de favorito. E nada, simplemente para recordarlo, que a xente se acorde un pouco de quen manda na capital. Pois nada, aquí estamos, praia de Menduíña, aparcados en frente ao restaurante O Pirata, un dos meus destes lugares tranquilos onde buscas un pouco de paz despois das curvas que che dá a rutina. Bueno, podedes observar vos mesmos as maravillosas vistas. Estas.
Se nos pararon a preguntarnos por este coche, ali en Viña, un par de personas. Sí. O sea, dúas persoas interesadas neste Renault 5 non me parece raro, a verdade. Me sorprende, non? Eso nos pasou outra vez tamén, Sí. Sí, eso é verdade. Que a verdade que é chulo, porque ademais levamos o rótulo de Rodosa na porta e é como que... Chama moita atención. Eso é. A verdade que son moi bonitos e, bueno, a pegatina de Rodosa aí queda mallado. A mí gustaríame tamén que falases un pouco dos valores principais do clube, ¿no? Esta afición que da igual onde xoguemos que sempre se despraza. É unha barbaridade, é dicir, nos creo que como xa temos medio normalizado que haxa tanto desplazamento cada 2 fin de semanas a zonas como, bueno, toda Castilla e León que recorreron, Aranda, tamén a La Mancha en Guadalajara, viñeron a León unha barbaridade de persoas que parecíamos locais xogando no Palacio. E bueno, que dicir, ao final saben que son moi importantes para nós, moitas veces, sobre todo os partidos a domicilio, costaronos tanto e non sacamos puntos que para nós eran importantes tamén para darlles un premio e as grazas por acompañarnos tantos kilómetros, pero bueno, eles tamén son coñecedores da competitividade da Liga, de que é moi difícil sacar puntos fora da casa. En ese sentido, polo menos, pudemos darlles bastantes alegrías no Gatañal, facer un fortín, e penso que todos nos levamos un moi bo recordo deste ano dos partidos no Gatañal, porque foron máis vitorias que derrotas. Creo que se leva moitos anos sen disfrutar un ano así de bonito na casa, e bueno, loitaremos para que o ano que ven podamos ser un pouco máis regulares a domicilio e que as alegrías sexan multiplicadas. Bueno, estamos xa en terreno conocido, non? Xa territorio coñecido, estamos xa a piques de entrar no Gatañal, o templo onde pasamos moitas horas ao día, moitas horas a semana, que ao final xa é unha segunda casa para todos nós, e bueno, un lugar moi onde disfrutamos moito do día a día, que creo que é unha parte fundamental do noso traballo. Somos moi afortunados por poder facelo aquí, precisamente por poder disfrutalo cada día. Ata aquí o primeiro Rodosa Talks, agardamos que non sexa o último. Deixádenos nos comentarios quen queredes que sexa a seguinte persoa que se sente aquí onde estaron. E nada, lemosvos e agardamos que vos gustase esta proba. Mancanas. Detecto un posible riesgo de que se empañe el parabrisas. Activo el desempañador. Esto va adentro, ¿no? Lo siento, no lo he entendido.